Dende o ano 2005 estamos traballando no IES Perdouro cun proxecto de innovación educativa que resultou xa varios anos premiado pola Secretaría Xeral de Política Lingüística. No 2008 houbo un feito moi importante para o noso proxecto, xa que foi aprobado por unanimidade polo Pleno do Concello. Ao longo destes 6 anos tocamos distintos sectores da sociedade, a igrexa, o comercio, o deporte, a música, e este curso 2010-2011 que estamos traballando co ámbito da sanidade en Burela. Para iso puxémonos en contacto con todo o persoal da área da sanidade burelesa. Con este audiovisual pretendemos mostrarlles como está a situación lingüística na voz dos seus protagonistas. No Hospital da Costa traballamos unhas 600 persoas, das cales 300 son persoal sanitario non facultativo, 70 persoal facultativo, 140 persoal non sanitario e 30 de empresas concertadas. A comarca da Mariña comprende de Ribadeo a Vicedo. Ten unha poboación de algo inferior aos 100.000 habitantes. E nosoutros damos cobertura no hospital a esta poboación. Nos meses de verán incrementase a poboación nun 50%. Ao traballar no Departamento de Recursos Humanos, coñezo bastante o persoal daqui do centro. Sei que a gran maioría somos de aquí da Mariña, unha parte da provincia de Lugo. Un gran número do occidente asturiano e tamén das cidades galegas. Unha porcentaxe elevada do persoal do centro exprésase en galego. No meu departamento, no de persoal, tamén falamos galego. A xente que ven de novo do occidente asturiano compréndenos perfectamente, esfórzase por falalo. A xente que ven das cidades galegas, traballadores xóvenes en torno aos 35 anos, tamén correspóndennos en galego e fálano moi fluidamente. O 2 de abril de 1990, ou seja, que xa logo hai 20 anos. Non, xa pasa de 20 anos. E o servicio no que empecé a traballar e o resto dos servicios que eu tiña contacto con eles, en absoluto, tiñan o uso da escrita en galego. Sí que se falaba entre os compañeiros, pero a hora de plasmarlo nun folio ou nun ordenador ou nunha máquina, que daquela eran máquinas de escribir, pois non se utilizaba o galego. Eu sempre fui galego falante, a pesar de que non me criei aquí en Galicia, pero meus pais sempre tuveron aquela cousa de que non se perdera. Entonces entrábamos na casa, eu e os meus irmãos, o saludo e o resto da conversa era sempre en galego. E entón volvín para Galicia e xa, claro, non me resultaba extraño expresarme en galego. E sempre tuve unha cousa de que tiña que mellorar o meu uso do galego logo, non? E quería proxectalo no meu traballo tamén. E a través de unha persoa que non era galego falante, pero nin siquera era galego, pero tiña moita sensibilidade polo uso do galego na sanidade, que era donde empecé a traballar. E entón esa persona, acórdome dela moito, e foi unha persoa, un directivo do hospital, en concreto da director de xestión, e o seu nome Alfonso Bueno Gallardo. Bueno, pois el sabía da miña teima logo por utilizar o galego na escrita e propuxo que, si eu quería, pois facer a traducción de todos os impresos e o uso dos escritos en galego. Os que saliran, claro, bueno, sempre cumplindo a lei de procedimento administrativo dentro de Galicia en galego e se si o
o usuario che decía que utilizaras outro idioma, era, se era dentro de Galicia, eu era bastante reticente a utilizar outro idioma e casi sempre me salía camiña, pero cando era fora de Galicia, pois entón non. Sí, era o uso do idioma do castelán, claro. O vasco e o catalán non utilizábamos para nada porque eso necesitaría unha traducción. E, bueno, esta persona colaborou moitísimo na implantación do galego dentro da administración do hospital. E aparte dilo, pois tamén no que é o mobiliario do hospital, se a elos nos referimos que todo tipo de cartéis e de cousas que, a ver, como digo, o nome das consultas, por exemplo, ou zonas do hospital, pois el tiña a cousa de poñer os rótulos en galego. E así o fixo. O sea que todo o que se vexa hoxe no hospital con rotulación en galego parte daquela época. E tamén hai que lembrarse, ou teñome que lembrar, de outra iniciativa interesante que me propuxo o que entón e hoxe sigue sendo o xefe de cociña, Pedro López Beade. Pedro chegou un día xunto a min e díxome: "Oi, che tiña o interés de que os menús que se pasan os enfermos cando están no hospital, traducilos ao galego. Se me botaras unha man, pois podíamos facelo entre os dous." E eu dixen: "Ningún problema, cando teñas algunha dúbida, se eu son capaz de aclararcha, pois nada, baixei moitas veces abaixo xunto del, e hoxe por hoxe os menús que se están dando no hospital son iniciativa do xefe de cociña. Pareceme moi importante que o modelo Burela intente facilitar a incorporación de todas estas persoas que non foron por educación nin por nacemento galegas e que hoxe por hoxe utilicen o galego en Galicia, aínda que non veñan dalí nin enseñan o seu idioma co que habitualmente se expresen entre eles, pero que aquí, nesta zona, é moi importante que o utilicen porque toda a xente de aquí desta zona de Burela somos moi galegofalantes. E esta xente, a través do modelo Burela, ten a facilidade de poderse expresar en galego. Mediada a década dos 90, a dirección decideu pues, implantar un menú de opción para as dietas que non tiñan limitacións, basicamente para as dietas normales, e entón había que enviar unha carta, unha mini carta, aos doentes pues, cas dúas opcións que tiñan para a súa pa elección. Entón decideuse facer esas cartas en galego e en castelán ao mesmo tempo, para que eles poideran elixir, tanto utilizar o lenguaxe que eles quixeran, tanto galego como castelán, e elixir o menú, en ese caso, que decidiran. Desde hai un ano empezamos a traballar con a nova versión do aplicativo informático e o entorno deste aplicativo en castelán, polo tanto, o idioma que utilizamos para introducir os datos foi o castelán. E agora, como estamos, temos unha ISO de calidad da xestión da cociña, pois exíxenos un poquinho máis adicarnos pois, ao que é o tema dos valores nutricionales, dos platos, das dietas terapéuticas. Entón, estamos introducindo datos únicamente de nutrientes das dietas. E posteriormente, máis adiante, eu imagino que se adoptarán as medidas por parte informática para que todo isto se poida facer tanto en castelán como en galego, independientemente do que cada un opte por utilizar. O contraste foi total. Eu estudiei aquí primaria, secundaria, bueno, que era antes a EXB, estudiei tamén no instituto. A maioría dos profesores daban a clase en galego. E cando non a daban en galego, eran unha minoría. Entón, nos, galego falantes, normalmente aquí en Burela, tamén fomos formados en galego escrito. Entón, era fácil expresarse
en todos os exames en galego. Eu pasei de expresarme en todos os exames en galego, aprendendo palabras técnicas de cada asignatura en galego, e de repente cheguei á facultade e resulta que todas as clases, a inmensa maioría, eran en castelán, excepto estatística, que tiñamos un profesor que viña da facultade de medicina, pero que tamén falaba en galego normativo. E bueno, os outros, ainda nin normativo nin sin normativo, falaba en castelán. E os termos oficiais non nos podíamos traducir, nós tiñamos un tempo para estudiar, entón non nos podíamos dedicar a traducir os termos específicos, e polo tanto, ao final, eu pasei de escribir todos os exames en galego a facelo todo en castelán. Eran, pois, bótalle oito asignaturas, eran por créditos, algunhas eran cuatrimestrais, outras anuais, casi todos en castelán. O nome dos instrumentais en castelán, que de feito agora hai instrumentais que non sabemos o nome, eu sigo falando en galego, pero teño que ir a ese nome específico pois en castelán, porque non temos unha formación así específica en galego. Aparte, teño falado con outros compañeiros, tanto nas universidades de Santiago como no resto de universidades de enfermaría de Galicia, e parece ser que teñen algo de máis de formación en galego, sobre todo outras carreiras que había en Santiago, sobre todo as carreiras de letras eran moitas en galego, tiñan moitas asignaturas en galego, sin embargo, nós casi ningunha. E falando con compañeiros de medicina, pasáballes casi outro tanto do mesmo. O Gacel é un programa que ten unha matriz básica, e en defecto en castelán, e ten varias opcións para encher ocos. Ten casillas onde hai entrevistas pechadas e ti só podes responder sí, non, límites, por exemplo, hai unha casilla, por exemplo, constantes, tipos son numéricas, hai outra casilla onde pon úlceras por presión, úlceras por decúbito, hai un muñequiño, ti vas colocando e vai habendo distintas opcións, vas poñendo o tipo de úlcera que ten o doente, en que grado están, con que lle faz as curas, hai apartados abertos pequenos para facer comentarios, que aí sí que podes escribir en galego, nos pechados está en castelán aínda. E despois tamén hai outros espacios abertos que pon, por exemplo, comentarios do doente de día a día, por turno, coa túa firma personalizada. Ti tes unha clave, entonces ti fas o comentario coa túa clave. Sábese o nome de quen fixo ese comentario. Pos o número de identificación, escribes o que pasou, podelo facer en galego ou en castelán, como ti te expreses. E despois temos outros apartados que son informes, por exemplo, informe á alta de enfermaría, que aí sí temos posibilidade de expresarnos en castelán ou en galego, aínda que os enunciados pois están en castelán, pero hai xente que o fai en galego e xente que o fai en castelán. O que é os informes valen para cando ti vas para a casa, cando un doente vai para a casa, leva ao centro de saúde pois unha copia de unha úlcera que tiña, por exemplo, sen acabar de curar, e pon, pois, esta úlcera é de grado 2, estáse facendo con protección para que tal, ou estáse lle poñendo xa tratamento curativo, que se faz, o que sexa, e vai para o centro de saúde, que tamén hai enfermería, e levan a cabo, ou evalúan o que hai, ou continúan, etc. E tamén queda unha copia para o que é a dirección de enfermería. Aparte, todo o que nós escribimos en Gacela, vese doutros ordenadores, por exemplo, en Santiago teñen unha sala, nos comentaran así de oídas, unha sala onde están todos os ordenadores e saben en que plans de cuidados se están facendo en todos os hospitais, os comentarios que hai, eles ven o todo. Que pasa coa comunicación esta entre personal? Que a comunicación oral, aparte, salindo un pouco do Gacela, a comunicación oral, estamos basicamente comunicándonos en galego todo o tempo, porque aquí na Mariña, aínda que é un pobo onde hai moito inmigrante, etc., é un pobo multicultural, multiracial, estáse introducindo ben o galego, bastante ben. A xente esforzase por aprendelo, non como imposición, senón pois porque lle gusta. Entón eu vexo que cos doentes a comunicación é basicamente en galego. Enténdenme, enténdoos. Algúnas persoas que non me entenden, lóxicamente cambio o rexistro. E co resto de profesionais,
pois eu normalmente falo en galego e vexo que me entenden. Home, se non me entenderan, lógicamente cambiaría o rexistro. Pero vexo que entenden. Entón, por que non o van a facer de forma escrita? Eu, personalmente, comunícome igual que na escrita, igual que na fala, en galego. Non me parece unha falta de respeto para nada, porque forma parte da miña forma de ser, espero que así o entenda. E, vamos, que o faga en galego. Que pasa? Que hai dous motivos básicos polo que o resto das miñas compañeiras e compañeiros, pero somos enfermaría un grupo basicamente composto por mulleres, pero bueno, o resto das miña, dos meus compañeiros, polo que vemos e polo que lles preguntei, non están facendo os comentarios libres en gacela e en galego, están facendo en castelán. Dúas razóns son as básicas. Unha, polo que xa comentei antes, a formación. Temos un déficit de vocabulario específico, un déficit de vocabulario específico galego. Non fomos formados en galego, entón as palabras técnicas vánsenos ao castelán. Diurese en vez de diuresis. Son cousas que parece que é unha tontería, pero que se fuches formado en castelán, vais echar a palabra ao castelán. A segunda das razóns é que simplemente a xente non ten confianza na súa lingua, na súa formación en lingua galega, poden o falar, pero a hora de expresarse de forma escrita non hai confianza. Eu mesma, pois, sei que cometo erros e que non falo en galego tan, falo en galego, non escribo en galego tan normativo como debería facer, aparte de que da desconfianza de que outros me entenda, como xa dixen anteriormente. Exercín a docencia como profesora sustituta en varios módulos da rama sanitaria. En todo Galicia estiven, nas 4 provincias, en varias cidades, en Burela, en Vila García, en C, nas 4 provincias xa dixe. Bueno, así, fundamentalmente, o que notei foi no que os alumnos de Burela, que estiven 3 meses tamén no Monte Castelo, eran galegofalantes a maioría, e que en Burela había unha gran maioría de galegofalantes con respecto a outros sitios onde estiven. Eu, como xa dixen, son galegofalante, estiven, din as clases todas en galego, algúns apuntamentos si os din en castelán, polo que dixen antes, de falta de termos específicos, e algunhas veces tamén porque había xente que non me entendía, pero todos os alumnos en xeral eran receptivos ao uso do galego, tanto oral como escrito. Non tiven maior problema. Ainda que nacín en Madrid, a miña familia é da Mariña, son de Vilanova, de cerca de onde traballo ahora, no Hospital da Costa, en Burela. Eu sempre tive moitísima vinculación coa zona, de feito sempre nas vacacións, en todo o tempo de lecer, e ademais, cando fun medrando, no tempo que tiña posibilidades de escapar tamén da universidade, volvía por aquí. Pero a miña formación foi sempre desde o bacharelato, desde o antigo que antes era EGB, foi en Madrid, en castelán, evidentemente, por onde estaba. Despois volvín a Galicia, cando rematei a carreira, que tamén foi en Madrid, a facer a especialidade en Medicina Interna en Santiago. Desde aquela vivo regularmente en Galicia, vivín en varios sitios, e desde o ano 2008 vivo na Mariña, puesto que traballo no Hospital da Costa, en Burela. A miña relación co hospital é anterior, pois durante a carreira, mentres eu a facía en Madrid, nos Braos, en outras épocas, viña a Galicia, como lle dixen, e traballei voluntariamente, fixen prácticas voluntariamente no Hospital da Costa. Daquela, era o ano 90, unha das cousas que me sorprendeu é que a relación dos médicos cos doentes era sempre en castelán. Sigue sendo mayoritariamente en castelán. Os doentes pola zona sempre falan mayoritariamente en galego. Daquela éramos poucos estudiantes, daquela as prácticas non eran obligatorias, non eran curriculares, eran, bueno, voluntarias. Sí que notei que dos poucos que estábamos, que éramos moi poucos, non sei se seríamos dous a un tempo, se habería máis xente, pois daquela os que estábamos casi ningún falaba galego, salvo o que eu falaba. Tamén era curioso porque non había moita máis xente no ámbito médico que falara. Ahora que sí que as prácticas están regladas, a universidade ten pues, dentro do currículum prácticas no Brao, que son obligatorias, que ahora hai créditos, pois ahora sí que noto, sí que se percibe que os estudiantes falan moito máis en galego do que se falaba antes. A mí sí que me dá a sensación claramente. É certo que moitos son da Mariña, na Mariña falase moito galego.
escollen a Mariña precisamente porque son de aquí para ter máis cerca o lugar de prácticas, pero claramente entre os estudiantes hai moito máis galego falantes dos que había antes, polo menos na fala, claramente na fala. É doado falar, nunca hai problemas. Moitos dos médicos tamén fan algún esforzo, ahora eu creo que máis, cada vez máis, algún esforzo en comunicarse cos doentes en galego. Na escrita é moi difícil encontrar informes, o que eu intento facer sempre é facer os informes en galego, inicialmente. Despois nunca foron impedimentos, nunca foron referencias negativas, pero sempre foron atrancos ou miradas medio de lado, como a quen, bueno, eu logo o informe en galego, eu non entendo, moitas en plan broma, pues mira que eu son de fora, ou son de Asturias, ou eu son de Madrid e non entendo, e a partir de aí pues decidín traducir todos os informes, todos os que podo facer. De maneira que non podo facer o 100%, pero trato de facer o 80% en galego traducido ao castelán. Os que non me dá tempo, porque pasa a ser un traballo meu, quedan en castelán, porque o informe, sendo como é algo que debería pertencer ao doente, sin embargo, pues sí que ten unhas connotacións para uso profesional. Tampouco quero que, bueno, que exista certa predeterminación negativa hacia quen dá unha información en galego que a súa vez vai ser vista por outro compañeiro ou compañeira que, bueno, pode sentirse incomodado por ter que léelo en galego. Coñezo o modelo Burela, oír a falar dele, e hai pouco tuve unha oportunidade de velo documental. Realmente sí que me parece moi interesante como idea, idea de promoción, de poñer en valor, de darlle o valor que ten o uso cotián da lingua, e ademais, especialmente, que quizá era algo que eu non sabía, pero que non estaba recollido no uso culto, profesional ou técnico, tamén incluílo como uso e como referencia, porque realmente sí que creo que é útil, que vale e que en moitos casos é necesario. Son enfermeira do Centro de Saúde de Burela dende o ano 82. En todo este tempo que levo traballando na atención primaria neste centro, pois as cousas cambiaron bastante. Agora somos moitos máis que éramos en un principio, e tamén cambiou a maneira de traballar, e cambiou a maneira de entender a lingua, neste caso, non? Que é do que estamos a falar. Cando eu cheguei, éramos moita menos xente, non se falaba galego, a xente de Burela sempre falou galego, sempre que viña ao centro falábamos en galego, pero non había o nivel de galego que é agora mesmo. Agora mesmo no centro somos alrededor dunhas 40 persoas, e a inmensa maioría, salvo moi poucos casos, que normalmente xente que non naceu en Galicia, pois todo mundo fala en galego. Falase en galego na entrada, na admisión, falase en galego nas consultas, e quizáves donde menos se fale galego, pois en algunhas consultas médicas, pero bueno, que non se fale non quer dicir que non se entenda. E o doente que ve, fala sempre en galego. É entendido, e é, ao mellor non se lle responde, pero si se escoita e si se entende perfectamente o que quere dicir. Outra cousa é a escrita. Por exemplo, no meu caso, eu nací en galego, criei-me en galego, e hasta que fixen a carreira en castelán, estudiei bachiller en castelán, e nunca escribín en galego, con lo cual a miña gramática é castelán. Teño a gramática totalmente metida na cabeza, esa gramática que chapabas, pero non é o caso do galego. Entón, eu non escribo ben en galego, pero bueno, procuro facelo. Levamos uns anos, antes as cousas tampouco se escribían. Tú atendías o doente, pero non se reflexaba o que facías. Agora sí que se reflexa. Primeiro se reflexou na historia escrita e agora se reflexa na historia informatizada, dende fai uns anos.
Para eso, e para a enfermería, e para mí en particular, foi de gran axuda a guía de coidados en enfermería ao paciente inmovilizado en domicilio, que está feita en galego, tamén está en castelán, quero dicir, é bilingüe, pero está moi ben porque, aparte de axudarnos no noso traballo, no que é o traballo, pois axuda moitísimo a escribir cousas da profesión que non tiñas donde ir a buscalas, que as tiñas que poñer en castelán porque non sabías como en galego. O corpo humano conocémolo en castelán, estudiámolo en castelán, non o coñecemos en galego. As enfermedades coñecémolas en castelán, non as coñecemos en galego. Entonces, para nós, e para mí en particular, é unha gran axuda. Aquí en Burela é moi fácil o da lingua, é moi fácil, en este centro en particular, moito máis fácil, porque é moi fácil co doente e é moi fácil cos compañeiros. Eu comparto o cupo co Dr. Fernández Fraga, que é unha persoa que fala en galego, escribe en galego, con lo cual ainda é moitísimo máis fácil o traballo. Ainda que na universidade nunca me falaron na lingua, eu tiña xa pola miña infancia algo de coñecementos, dado que tuve a fortuna de recibir clases de Ricardo Carballo Calero, de Arcadio López Casanova, de Méndez Herrín. Tuve a sorte, a fortuna de ter o contacto coa lingua, un contacto que me quitou aquel medo a que non fora un vehículo apropiado para ser utilizado en calquera situación, mesmo naquelas máis técnicas ou máis científicas, por suposto, aquelas máis relacionadas co mellor da cultura. O cambio dende aquela é enorme. Hoxe, no noso centro de saúde, todos falamos a lingua. Ainda que a escrita nas historias clínicas todavía é limitada, o avance foi moi importante. Xa dispoñemos da maioría dos textos fundamentais necesarios para o desempeño diario na lingua. Traballamos todos con documentos estándar galegos para todos os peticións, solicitudes. Non temos nese ámbito maior dificultade. O que nos falta se cadra é animarnos un pouco, dende logo a maneira de elevarse en algún desempeño é utilizando ese o recurso. Eu uso a lingua en exclusiva, salvo en actos que sexan de fora de Galicia, na escrita. E utilizo a lingua na docencia. Tuve unha experiencia excelente co uso da lingua. Pola miña trayectoria profesional, agora dedícome maiormente aos cuidados paliativos. Desempeño a función de coordinación do Plan Galego de Paliativos en Galicia. E a atención ás persoas que están perto da vida levoume de volta á lingua de forma inmediata, porque a comunicación, a proximidade, é unha necesidade absoluta nestas circunstancias onde hai tanto sufrimento, onde a vida se escapa. Daquela non podo máis que dicir que para a miña experiencia coa fala é unha experiencia gozosa, unha experiencia que recomendo a todos os profesionais da sanidade do noso país. Durante o ensino, nos anos en que eu estudiei na Facultade de Santiago, non solamente non recibíamos clase na lingua, sino que estaba perseguida. Sinceramente perseguida, non se podía falar unha lingua porque recibías algún tipo de chamamento, de incluso eras expulsado. Nas asambleas, pues, obligábanse, senón a falar o español, pues,
cambio foi total, o cambio foi radical. Aquela non somente non había ningún texto en galego, ningún texto técnico, científico, sino que de existiren estarían perseguidos. Claro, hoxe a situación é completamente diferente. Hoxe, pois, por exemplo, neste ano participei na elaboración da parte correspondente á ética clínica para os enfermeiros especialistas en medicina de familia, o ensino oficial. Iso foi todo elaborado na lingua. Na lingua tamén desenvolvo a cando menos 20 cursos de cuidados paliativos, tanto de nivel básico como de nivel intermedio, dirixidos a profesionais da atención primaria, de hospitais, en fin. Publicanse na nosa lingua numerosos documentos como os correspondentes a toda a atención de cuidados paliativos, relativos á atención ás familias con pacientes en dor, relativos ao propio plan galego de paliativos. Hai un montón de publicacións que estamos a utilizar o día a día, de guías, material deste tipo. Disponemos a propia Sociedade de Cuidados Paliativos dispón de unha páxina web na que vamos, que está totalmente escrita na nosa lingua. Nunca é unha queixa tivemos, sempre todo foron felicitacións, nunca naide nos dixo que usando a lingua fixéramos algo menos, en fin, que pudera ter menos difusión ou que tuvera menos repercusión que escribindo en galego. O programa de formación do Plan Galego de Paliativos, si se quer transversal, atende tanto a necesidades de personal xa formado como da xente que empeza a desenvolverse neste ámbito. Atende tanto a médicos como enfermeiras, traballadores sociais, psicólogos, pues, todo o persoal que está implicado na atención de cuidados paliativos. Dentro do Plan Galego de Paliativos tamén se desenvolven un montón de actividades que atenden ao gran público. Así, pois, intervencións nos principais hospitais para difundir a propia idea, a filosofía dos cuidados paliativos, como as que se desenvolveron nos hospitais de Verín, de Burela, de casi todos os hospitais de Galicia. A xente recibe esta formación na lingua con un enorme interese. O número de persoas que se anotan ao curso triplica sempre as prazas disponibles. Polo tanto, a xente, desde logo, está moi satisfeita con ele. Todo o material que empregamos é material tanto escrito como presentacións e a fala e todo en galego. No rexistro, na historia clínica dos pacientes en galego, comparto cos compañeros hospitalarios as limitacións derivadas do tempo, que implican que cando tratas con un paciente que supós vai a precisar o uso dese informe fora de Galicia, utilizas o castelán, pero que se se trata dunha persoa coa que te desenvolves habitualmente en galego, tamén escribes na lingua. Tampouco ninguna queixa tuve nunca, nin problema de compresión, nin de outra dificultade, chamamos de oficial, en absoluto, nunca. No uso da lingua non hai dificultade ninguna a nivel técnico ou profesional, a nivel oficial. De feito, existen textos de cuidados paliativos en los que se traduciron antes ao galego que ao castelán, sexa do francés, sexa do inglés. Hai literatura fundamental para este ámbito que se publicou antes en galego que en castelán.
Os problemas témolos máis na, no uso diario, na, no uso na historia clínica, no día a día. Aí é onde temos que buscar o equilibrio entre a escaseza do, do tempo coa necesidade de comunicación, que nos influye moito, claro. Entre os documentos que se traduciron para dentro dos básicos de cuidados paliativos están recensións da historia dos pioneiros dos cuidados paliativos que se traduciron directamente do Journal of Palliative Care. A traducción que se fixo para a Asociación Internacional de Cuidados Paliativos, a IAPC, da declaración dos cuidados paliativos como dereito humano, a Declaración de Venecia, tamén se traduciu directamente do inglés. E moitos textos como as escalas para a avaliación da dor nos nenos do Hospital Gustave Roussy de Francia, así como materiais derivados dos traballos do grupo de Edmonton de Canadá de paliativos, traducironse antes ao galego que ao castelán. Pero, como eles xa digo, non hai maior dificultade. Ten máis problemas é a integración co día a día, co uso da historia clínica.